pequenos. Boas noites, un gusto volver a Pontevedra. Normal, eu son de Vigo, non? Somos case que veciños, e co autopista aínda máis. Bueno, agradecer a Domingo a súa maravillosa intervención, que contou o ambiente e me permite a min entrar en outra parte desto que aquí se quere defender, que se quere reivindicar con toda a razón, que é a visencia do marxismo como método de análisis, sobre todo no século XXI. Hai 33 anos eu fixe un traballo longo que me levou bastante tempo, que se titulou A base material e histórica da nación en Marx e Engels. Era unha contribución a un libro que eu coordinei con Vilas Nogueira, que se chama Dende Galicia a Marx, isto que tedes aquí, con motivo do primeiro centenario da morte de Carlos Marx. Logramos que escribiran neste libro único, creo eu, pois profesores e investigadores que coñeceden moitos deles pola actividade política. Eu naquela época tamén estaba na actividade política, Manuel Beiras, Abel Caballero, que sigue na actividade política, Ramón Mai, San López Facal, eu que sei, outros, Russo, Sergio Vences, Barreiro Fernández, Barreiro Somoza, Álvarez Corbacho, etc. Creo que é un libro único na historia do pensamento galego, e a min doime no corazón eso que temos, non? De non apreciar o propio, porque é un libro casi descoñecido, salvo para os especialistas, a pesar das 3 décadas pasadas. Eu creo que interesadamente algúns pois fan como que se non existira, o cual amosa, en definitiva, que un libro que fale dende Galicia sobre Marx, ademais de demostrar que existe un pensamento marxista autónomo, como se demostrou coa intervención de Domingos, sigue sendo subversivo. Por eso dame un gusto moi especial estar aquí outra vez falando da visencia de Marx 33 anos despois. Eu fixe neste traballo porque me interesaba descubrir esa perduración secular da identidade galega. Secular, digo que varios séculos existe unha nación ou nacionalidade galega que persiste na historia, e tiña unha hipótesis, que eso non é debido solamente á lingua ou nun momento dado a política e a ideoloxía nacionalista, sino que tiña que ter unha base material, a existencia dunha identidade como neste caso galega e moitas outras ao longo da historia. Eu creo que o meu traballo en 2018 ten unha dobre visencia. Unha porque o tema nacional é moi actual, e outra porque os resultados daquela investigación miña na procura da base material da nación, e sempre no corazón e na intención previa pois a Galicia como fenómeno nacional, pois esa investigación hoxe en día é moi necesaria. Non solamente está vixente, moi necesaria para entender non solamente Galicia, España como Estado plurinacional, Europa como un conxunto de nacións, etc., sino para entender o mundo no que hoxe vivimos, xa entrando case que na terceira década do século XXI. A cuestión nacional no século XXI está tanto ou máis vixente que no século XIX, que é cando escribía Marx e Engels, escribían estes traballos que eu pescudei para buscar esa base material da nación. Bueno, o digo con datos que todos coñecemos, pero os repaso rapidamente. Despois da caída do muro de Berlín, prodúxose, por exemplo, o estoupido Yugoslavia do Estado yugoslavo surdiron 7 nacións, e non falo pois da implosión da Unión Soviética e outros fenómenos que nos afectan en grande medida a Europa. Está de actualidade ou non o tema nacional. A globalización en curso
puso de moda no escenario de novo a cuestión nacional por dúas vías, porque iguala a situación do Estado-nación coa situación da nación sin Estado. Vou explicar. A globalización produce este doble efecto. Vai para baixo o Estado-nación e medran, van para enriba as nacións sin Estado. Tan bellas esas nacións sin Estado como os grandes Estados-nacións. É un cambio revolucionario respecto ao que foi o século XX no tocante a cuestión nacional. Por lo tanto, por esas dúas vías, caída do Estado-nación, crecemento das nacións sin Estado, por esas vías podemos falar de un século XXI das nacións, como falamos do século XIX das nacións. Incluso na propia América Latina vemos o ascenso da identidade indígena, non? Das etnias indígenas, hasta punto que en Bolivia, na Constitución do ano 2009, se titulou a República de Bolivia Estado Plurinacional. Imaginadvos vos hasta onde chega o fenómeno de identidade nacional, teña ou non características étnicas. No caso de Europa é moito máis complexo o fenómeno nacional hoxe en día. En España mesmo, quen podía pensar o auxe do independentismo catalán en pleno século XXI. Por lo tanto, o tema é de moita actualidade e moi necesario entendelo no seu sentido e nas súas causas máis profundas, non? Mais que nunca, polo tanto, a min pareceme indispensable o método de Marx para comprender o mecanismo que activa, desactiva, fai mudar o feito nacional ao longo da historia ata o día de hoxe e penso que tamén para o día de mañán. Para iso hai que ir a buscar esas causas da perennidade do fenómeno nacional máis alá, ou se queredes máis acá, da política. Alfonso Rodríguez Castelao, Sempre en Galiza, mostra que gusta moito da definición de Stalin do fenómeno nacional. Todos coñecemos, bueno, máis que outros, o libro, a publicación Marxismo e Cuestión Nacional, que é do ano 1913, e Stalin, no momento en que Castelao escribía Sempre en Galiza, pois representaba a Unión Soviética. A Unión Soviética era moi importante, era un aliado fundamental para a República Española, porque empezou a escribir no ano 37, Sempre en Galicia, terminou no ano 43. E logo, durante a Segunda Guerra Mundial, pois era un aliado fundamental para as democracias occidentales na loita contra o nazifascismo. Por lo tanto, ese é o contexto en que el presume de que Galicia é unha nación según os criterios que deu a coñecer Stalin na obra Marxismo e Cuestión Nacional, que son uns criterios de tipo descritivo que utilizaba incluso antes disto ou paralelamente a Stalin a Sociedade de Nacións, e logo se puso de moda tamén para nos procesos de descolonización. Stalin decía que había nación cando había idioma, territorio, vida económica propia, psicología específica e cultura propia, non? Todas, ademais, según el, seguindo o seu estilo, todas e cada unha desas características tiñan que incumprirse para que se poidera falar de nación. Bueno, a Unión Soviética pois tiña unha estrutura institucional complexa de países federados, autonomías, en fin, moi complicada. Claro, con estes criterios, como os planteaba Stalin, de xeito pechado, quedaban os xudeus fora, non? Porque non tiñan territorio. Bueno, hai que decir que no ano 1928 hubo unha experiencia
na Unión Soviética, de que se creou unha efímera república xudía soviética, etc. Pero, bueno, ainda non estaba consolidado Stalin no poder, o que pasou, como é sabido, anos despois da morte de Lenin, na década dos anos 30. Por lo tanto, claro, a definición era un pouco pechada, non? E un pouco esquemática de Stalin. E incluso foi criticada por ser rígida, dogmática, obxectivista e demasiado estática. A min a crítica máis válida da definición de Stalin é que era exclusivamente descritiva. Os rasgos externos, visibles do feito nacional, que podía ter unha utilidade política. Castelao veu que tiña unha utilidade política, non se podía decir Galicia é unha nación, pero non explica nada. Non explica, digamos, o miolo do fenómeno nacional tan importante na historia da humanidade, como se forman as nacións, como evolucionan, como se interrelacionan os diferentes factores descriptivos ou criterios descriptivos aos que facía referencia a Stalin, que hoxe nos parece unha cousa que quedou moi atrás, pero foi toda unha referencia dentro e fora do marxismo para a definición do que era unha nación, pois, no século XX, non? A min serviume os traballos de un autor marxista contemporáneo con Lenin, que por necesidade, digamos, personal e política, pois el necesitaba que o marxismo dera unha resposta á cuestión nacional, simplemente porque el era xudeu. Era un bolchevique xudeu que se chamaba Ber Borokhov. Tamén coñecía a Illa Couto. Ber Borokhov estaba tan maravillado como a min de toda esa lucidez e creativa en relación con isto de aplicar a obra de Marx ao fenómeno nacional. Era un militante activo do partido bolchevique. Ele organizou as brigadas xudías do exército ruso e nos propón sempre dentro desta en fin, rapidez coa que temos que explicar aquí as cousas. Ele o que propoñía é que para entender o fenómeno nacional, en vez de utilizar o concepto de modo de produción, que é moi abstracto, xenérico, emplear o concepto de condicións de produción, que é máis concreto, máis histórico, xa veremos, e ademais que máis vinculado ao medio natural. Claro, sempre dentro desa necesidade de un marxismo creativo posterior aos fundadores, porque estos fundadores, Marx e Engels, non deixaron unha teoría pechada, nin siquiera intentaron unha teoría nin da clase, nin das clases, nin do Estado, nin da nación, etc. E incluso o que nos utilizamos máis das súas categorías, por exemplo, en economía, forzas de produción, relacións de produción, modo de produción, ele o emprega máis ou menos de formas distintas, en contextos distintos, sin demasiadas preocupacións de primeiro elaborar un concepto ou como síntese elaborar un concepto. Por lo tanto, nos toca a non ser creativos empregando o método de Marx e todas as ferramentas que nos deixa unha obra moi rica en análisis e en conceptos teóricos. Entonces, o que fixen eu nese traballo para dende Galicia Marx é indagar como utiliza Marx e Engels o concepto de modo de produción aplicado ao feito nacional, utilizando os textos máis teóricos e os textos, digamos, de intervención sobre a actualidade. No caso dos textos teóricos, claro, os textos económicos, os textos filosóficos, fixen, en fin, unha indagación bastante exhaustiva, e logo os textos xornalísticos nos que el se enfrentou aos temas nacionais da súa época, é dicir, principalmente na segunda mitad do século XIX.
sobre todo os artigos que escribía para a Nova Gaceta Renana e para o New York Daily Tribune, no? Que prácticamente naceu en 1841. O New Daily é o primeiro xornal norteamericano. Ali escribía máis cousas moi interesantes, sempre con esa capacidade teórica para aplicar os conceptos á realidade máis diarias de cada día, tan espectacular. E entón recollín datos de como el investigou sobre 3 tipos de problemas nacionais da súa época: o caso dos Estados-nación, sobre todo Francia e Alemania; os casos das nacións sin Estados, Irlanda e Polonia; e os casos das colonias, sobre todo as máis importantes, China e India. Non entro en detalle porque adico boa parte do traballo, que realmente é un pequeno libro incrustado dentro deste volumen máis amplio, pero serviume para aclarar como podemos os demais utilizar o concepto de condicións de produción para estudiar os casos actuais de formación, evolución ou incluso dilución de nacións ou de nacionalidades. A primeira conclusión de todas estas lecturas dos textos de Marx é que Marx e Engels aplican a todas as épocas históricas o concepto de nación, a todas. Non falo da prehistoria, falo a todas as épocas históricas. O digo, pois, un pouco criticando o corporativismo dos meus colegas contemporaneistas que andan a decir que a nación é un fenómeno puramente contemporáneo. Bueno, Marx desminte eso. Hai nación mentras hai dende o momento que comeza a historia, e aí nos sirve para isto, para entender isto, utilizar o libriño de Engels, A orixe da familia da propiedade privada do Estado. É dicir, cando pasamos da prehistoria á historia, pois surde non solamente a familia da propiedade privada do Estado, é que tamén as clases, tamén as nacións, tamén os xéneros, a opresión de xénero nace aí, en fin, no momento de que transitamos da prehistoria á historia. Bueno, para Marx, en todas esas obras, algunhas teóricas, outras máis, como decimos en Historia de Debate, de historia inmediata, é dicir, de aplicar os conceptos teóricos á realidade de cada día. E ele sempre xoga con unha sociedade que está dividida en clases e en nacións, e procura, cando analiza as diferentes cuestións nacionais do século XIX, establecer a relación en cada caso que hai entre clase e nacións, sempre con unha tendencia máis teórica que práctica de dar primacía á clase, porque as clases veñen definidas polo modo de produción, mentras que as nacións veñen definidas polas condicións de produción. E claro, para él, que dedicou a maior parte da súa obra teórica e de investigación, incluso histórica, como no caso dos burundises, ao estudio do capitalismo e de como se formou e como se pode desenvolver no futuro, naturalmente, a súa inquietud principal pois era as clases que derivan do modo de produción, inda que falaba tamén das nacións que derivan das condicións de produción. Marx e Engels, creo que foi no Antiduren, o dixeron noutros sitios, ou escribiron noutros sitios tamén, decían, os homens fan a historia pero sempre nas condicións que herdan dos seus antecesores, das condicións herdadas, xa non están limitados polas condicións herdas que a súa propia acción transforma en resultados que a súa vez son condicións para as generacións seguintes para seguir facendo a historia. Por lo tanto, aplican o concepto de condicións entendido como premisas, tanto para a sociedade en general, o capitalismo en general, como, que é o que é pertinente para o tema que estou tratando eu, as sociedades diferenciadas, que en a maior parte dos casos son sociedades nacionais. E el o di así, utiliza a nación nese sentido, non? E falan das condicións nacionais de produción, pois cando están referíndose á evolución concreta dos fenómenos nacionais sobre os que escriben no seu tempo a través dos xornais. E as condicións nacionais de produción, pois podemos falar dunha composición trinitaria, como decía Domingos, non? Hai condicións económicas, condicións naturais e condicións históricas.
As condicións económicas, pois, bueno, aí veñen definidas polo modo de produción, pero teñen unha concreción en cada ámbito espacial e temporal a que nos vamos a referir. E logo, as condicións naturais son pois, o home, a terra, o territorio, o medio natural, e as condicións históricas pois son a política, a cultura, a superestructura en general. Entón, algo que non veía necesario cando definía un modo de produción lle parece indispensable para definir as sociedades nacionais, non? E son as condicións naturais e as condicións históricas sempre referidas á economía. É dicir, son as condicións naturais e as condicións históricas as que en determinado espacio e tempo inciden sobre a base económica, é dicir, sobre o modo de produción, que aínda sendo universal, máis ou menos, como modo de produción capitalista, pois ten as súas características específicas condicionadas pola natureza e pola historia en cada sociedade diferenciada. A min eso me parece fundamental, porque eu teño para min que a clave da persistencia do fenómeno nacional a medio e longo prazo depende da base económica, da existencia dunha base económica, ou, se queredes, dunha base material diferenciada. Eso, aí está a explicación final, etc. Digamos que non pode parecer non moi original, porque sendo marxista se lle dá máis importancia á economía, pero aquí neste caso lle damos importancia á economía na súa interacción co medio natural e co medio histórico, e ao falar do medio histórico aí entra o suxeito da historia, naturalmente, que é o que ten que actuar, sea no caso do fenómeno social, sea no caso de outras características do fenómeno nacional. Por lo tanto, para Marx e Engels, toda nación nos leva a unhas condicións, ou conleva ou subyace en cada fenómeno nacional unhas condicións económicas específicas no espacio e no tempo. Por lo tanto, definen a nación como unha totalidade concreta, é o término máis sobre todo de Marx, etc. Estou empregando as palabras deles, unha nación, unha combinación particular de modos de produción. E tamén din que as clases, incluso as clases antagónicas, comparten condicións de produción nun ámbito espacial e histórico concreto. É dicir, que o proletariado e o capital comparten condicións naturais e históricas e, sobre todo, económicas nun ámbito nacional e concreto. Ao mesmo tempo, pois que constituyen unha contradicción principal, que é o factor que dinamiza a historia de esa sociedade. Pero con esa complexidade, ao mesmo tempo, comparten condicións naturais e históricas de produción. Bueno, este concepto que necesariamente nos leva á relación coa natureza e á relación coa historia, por parte das sociedades diferenciadas, como explicación de que as sociedades se diferencian en nacións ao longo da historia, pois, bueno, isto fai posible ter un enfoque dialéctico que se pode aplicar a esos elementos descriptivos da nación que sintetizou nesa fórmula, se cadra un pouco pechada, pero en todo caso, en fin, responde a unha realidade de Stalin. Pierre Vilar ampliaba o que di Marx no Manifesto Comunista de 1848, dicía que a historia da humanidade é a historia da loita de clase e das nacións. A historia da humanidade é a historia da loita de clase e das nacións. Claro, Pierre Vilar viviu as dúas guerras mundiais e mil cousas, non? Saben que a historia non a fan as clases, tamén as fan as nacións, que a súa vez están condicionados polas clases sociais. Claramente Marx habla de clase burguesa, de clase proletaria, incluso esa frase do manifesto de que los proletarios non teñen patria, pois, bueno, hai que leelo, hai que ler máis
a letra pequena, porque logo noutros lugares di que o proletariado ten que constituirse en clase nacional, di que o proletariado é nacional pero de outra maneira moi distinta como é a burguesía, buscando esa complexidade sempre a partir da xemonía de esa idea de que a universidade é a loita, perdón, a universidade é a loita de clases máis a loita de nacións. Tamén é certo que cando sacou esta fórmula Pierre Vilar, claro, el xa coñecía, como me pasou a min cando fixen esa procura de posicións marxistas nas obras dos fundadores sobre o tema nacional, pois que a maior parte dos textos que utilicei para a miña investigación son posteriores ao Manifesto Comunista de 1848. É dicir que, digamos, que a teoría de Marx sobre a sociedade e etcétera, pois tamén se ampliou a partir daquel manifesto que fixo para a Liga dos Comunistas en 1848. Por lo tanto, temos aquí un concepto, o concepto de condicións de produción, que se pode aplicar a moitas cousas, pero donde realmente é moi necesario é a aplicación ao fenómeno nacional, porque está moi vinculado ao territorio, o fenómeno nacional, como está moi vinculado á historia, ¿no? Que é moi difícil, polo tanto, tratalo o tema da nación como unha abstracción, ¿no? Porque están vivas e na historia tanto ou máis que as loitas que as clases sociais. Ben, o concepto de condicións de produción nos permitiu rebordar o mecanicismo de esa metáfora de base superestructura que está moi presente en Marx. Eles dun xeito a defensiva, non un pouco Engels xa morto Marx nunha carta, non recordo quen lle decía que eles tiveron que insistir moito, digamos, no peso da economía para estudiar, para entender as sociedades, para entender a historia, porque antes que viñan precedidas por eles coñecían moi ben a explicación idealista da historia, ¿no? Porque como hegelianos de esquerda, entonces tiñan que loitar contra esa idea de que a sociedade pois é unha simple superestructura e de que a historia pois é unha idea que migra dun lado para outro alimentándose de sí misma, ¿no? Entón é moi interesante para superar o mecanicismo da relación base-superestructura, que ten tamén a súa razón histórica. É moi importante o concepto de modos de produción, porque nos obriga a utilizar a dialéctica, é dicir, a interacción que existe a veces entre contrarios ou entre partes da realidade moi distintas, porque se hai algún fenómeno histórico que necesita de dialéctica, pola súa complexidade é a identidade nacional, obviamente. Bueno, vou ben, non? Relativamente. Entón, agora solamente dúas aplicacións de todo isto, non? De todo este aparato conceptual que xira alrededor do concepto marxista de condicións de produción. O primeiro de todo, aplicalo a Galicia. Eu estou traballando sobre o tema da formación nacional de Galicia na Idade Media e me atopei que a lingua xoga un papel non exclusivamente cultural, que eu creo que podemos consideralo a lingua como unha condición histórica de produción. Por exemplo, a lingua ven do latín vulgar, como toda a lingua galega, como todas as linguas romances, como todos sabemos eso. Agora, hai un momento en que a clase dirixente abandona o latín e empeza a falar a lingua popular, a falar a lingua popular, que é o romance. Xa na Alta Edade Media xa empeza a ser unha lingua distinta que é o romance galego. E cando se produce a fusión, cando se produce nunha condición común de produción, é cando se chega ao feudalismo pleno, é cando os señores feudales necesitan, para que o novo modo de produción funcione, falar a mesma lingua cos seus vasalos.
e que os documentos se escriban na mesma lengua para que os vasalos o comprendan. E iso é un cambio histórico, porque as linguas romances en general e o galego en particular é unha lingua que ascende das clases populares ás clases dirixentes. A Igrexa xogou concretamente en Galicia un papel de vanguarda neste sentido sobre os mosteiros, pero tamén as catedrais, non? Entón, nese sentido, se entende, non podes considerar a lingua solamente como unha parte da superestrutura. É unha condición histórica de produción, é unha premisa para que a produción, neste caso o sistema de produción feudal, funcione. E aínda máis, é imprescindible para que pase a lingua, o galego como lingua popular medieval, á escrita, porque o gran salto se dá no século XIII, cando os documentos os señoríos, sobre todo eclesiásticos, se empezan a escribir en galego, e logo por cando empeza a aparecer tamén a cultura na cultura poética, trovadoresca en lingua galega, con moi grande éxito. Pero claro, me interesa máis ver o tema da administración señorial, porque ali é onde se dá o paso, antes incluso que na cultura de élite, non? O que se dá o paso aí. Por lo tanto, a lingua é unha condición histórica de produción, ten que ver moito coa economía nesa e outra explicación tamén pola vía das condicións de produción, para entender a porfía da identidade galega ao longo de tantos séculos, no antigo réxime, incluso parte da época contemporánea, entre os séculos XVI, XVII e XVIII, sin apoio ningún a identidade galega a través da lengua, perdurou, porque perdurou o modo de produción campesiño nunha sociedade totalmente rural que sostivo, é dicir, unha lingua nacional que foi para eles condición de produción para o pequeno propietario, que era moi mayoritario na Galiza do antigo réxime ruralizada completamente, e iso explica, por tanto, as condicións, a base material explica esa relación entre modo de produción campesiño e lingüeo, que explica pois, que a identidade galega persistira sin apoio político ni institucional ningún ao longo de todo o antigo réxime. E a outra cuestión como aplicación concreta é o caso da globalización moi rápido. A globalización é un fenómeno moi recente, xa sabedes que se iniciou a finais do século XX, que se desenvolve dunha maneira acelerada, inacabada, e que produce un desenrolo desigual, tanto desde o punto de vista social como territorial. Hai unha desigualdade social que se aumentou coa globalización, e hai unha desigualdade territorial que tamén se incrementou coa globalización. Entón, se produce un efecto paradoxal. Ao mesmo tempo que hai máis uniformación, hai máis diversificación. Por lo tanto, aparece algo que non existía nin no século XIX nin no século XX. O se existía, xogaba un papel moi subalterno, que son as relacións de nacionalidade inclusivas. Objetivamente, nós somos parte de Galicia, parte de España, parte de Europa e parte do mundo nación. Claro, subjetivamente distinto. Cando se fan esos sondeos, bueno, en Galicia se fan noutras nacionalidades, noutras comunidades autónomas de base nacional. Usted que se sinte galego, español, un exclusivamente galego, outro exclusivamente español, outros, a maioría, galegos e españois. A eso temos que acostumarnos máis, porque vamos as nacións se están desenvolvendo polas novas condicións de produción xeneradas pola globalización. As nacións se están desenvolvendo en círculos concéntricos. Por lo tanto, estas superposicións das condicións nacionais de produción determinan o pasado e o futuro, o presente e o futuro, tanto das vellas nacións-estados que están perdendo soberanía, como das nacións sin Estado que se están reafirmando sorprendentemente para moito no século XXI. Por exemplo, un caso, a Unión Europea. No caso da independencia de Cataluña, pois se opón, non? E a independencia de Cataluña, ademais sabemos que aparte dos aspectos políticos e etcétera, e
e da oposición do Estado español se atopa cunha limitación económica que é moi característica dos tempos que vivimos, que son tempos de interdependencia total, non, entre as economías. Pero, sin embargo, a Unión Europea, no caso de Escocia, máis ben ten unha actitud de momento baixo corda positiva, porque Escocia está contra o Brexit. Se o Brexit se vai adiante, como parece, a Unión Europea lle interesa que Escocia pois se separe, porque xa se fala de que pedirán un novo referéndum e que pode gañar a Escocia para poder unirse, separarse de Reino Unido e unirse a Unión Europea. Todo eso, naturalmente, ten que ver cos cambios que se están producindo nas condicións nacionais de produción. E rematei. Total, seguimos sendo galegos in secula seculorum. Veremos como seguiremos sendo galegos, pero a relación de nacionalidade parece a min que non é que non queiramos perdela, que non queremos, é que tampouco a vamos a perder, porque ten unha base material clara, incluso en tempos de globalización. Mais nada, muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Carlos.